José Manuel Vilas e Ciprián Rivas serán os percebeiros de honra da festa do Percebe de Aguiño. Os tickets poden xa mercarse no local da confraría. Queda pouco máis dunha semana e 4 días para vivir unha nova festa do Percebe de Aguiño. A 27ª edición desta degustación desenvolverase o 2 de agosto ante a lonxa local e hoxe deronse a coñecer os percebeiros de honra. Démolle a dúas persoas daqui de Aguiño queridas, unha delas é Manolo Vilas, vai ser Manolo Vilas, tamén é concejal de aquí o Concello, pero ao mesmo tempo pois o valor para nós del é de que é un home do pueblo, un home que estuvo sempre aí a man escoitando ao pueblo e tamén a cofradía, por suposto. E con todo eso, pois tamén leva toda a súa trayectoria de moitos anos no club de Aguiño, aí aguantando mecha, por así dicilo, e creemos que é valedor, como non, desta distinción. Despois, por outro lado, pois temos tamén a Ciprián Rivas, que tamén é un veciño de aquí de Aguiño, un veciño que para nós é totalmente un embaixador tanto do Percebe de Aguiño como de Aguiño e de Ribeira, neste caso tamén, que sempre está aí tamén falando en todas as partes de tanto de España como do mundo, pois falando ben da nosa zona. E non é a única novidade que haberá na festa do Percebe de Aguiño. Fixemos unha especie de disco do noso logo para pegar nos cristais, transparente, cun tamaño un pouco máis grande que a pegatina que tiñamos do noso logo do Percebe. Queremos que cando queiran ou podan que pasen pola cofradía gratuitamente, claro, quero dicir, sin ningún coste, pois para poñelo e así pois darlle un pouco máis de valor ao noso Percebe por a xente que vaya a vir de aquí de fora e tamén, claro, quen este interesado de Ribeira pois tamén de telo posto no seu establecemento, pois para nós ben e para eles tamén. Os tickets están xa á venda na confraría para evitar grandes filas o propio día da festa. Porque, claro, todo o mundo ven un pouquiño a hora de comer, non? Que cando realmente pois é a hora do vermú, que nos lle chamamos, bueno, intentar desa maneira pois non que non se colase tanto que as colas. O reto deste ano é servir unha tonelada de Percebe de Aguiño. Nos vamos a estar toda a semana pois indo a él e ao mesmo tempo pois collendo o mellor en subasta para que así pois podamos ter a ventaxa de ter sempre o mellor Percebe de Galicia para comer a un precio pois un pouco irrisorio, non? Porque nós non vamos a manter o mesmo precio falado ca Xunta Xeral da Cofradía e vais a manter en 20 euros a ración. E os precios das bebidas e todo o demais pois van a estar igual. Non vamos a modificar nada polo que decimos estes anos. Intentamos pois asustarnos tanto cos cartos que temos na cofradía como ao mesmo tempo pois os cartos que nos ceden tanto o Concello de Ribeira, ao cal estamos moi agradecidos, e ao mesmo tempo tamén, como non, a Consellería do Mar. Os percebeiros xa están a traballar e o recurso procederá de... E, bueno, a zona comprendida vai ser na que estamos traballando agora, que é a zona norte, que vai aquí do Falcoeiro hasta Río Xeira. Basoñas, todos os petóns de fora incluídos. É pouco máis que añadir do que falou o patrón maior. A 27 edición, bueno, a semana do 27 ao 2 de agosto, iremos ao Percebe os 5 días para intentar conseguir esa tonelada que necesitamos. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, destacou o perfil dos percebeiros de honra desta edición. Estamos a falar pois de José Manuel Vilas, Manolo Vilas, que, como ben decía o patrón maior, pois é un aguiñense e ademais pois presidente do Clube Xuventud Aguiño desde fai moitísimos anos, foi unha persona tamén que tuvo a súa traxectoria e que velou polos intereses da parroquia de Aguiño desde a Corporación Municipal, sempre cun talante estupendo, cun tono positivo e construtivo, e desde logo que creo que sempre atendendo aos intereses dos seus veciños da súa parroquia. O Ciprián Rivas, efectivamente, unha persoa que ten unha traxectoria nacional en postos de grande responsabilidade e que efectivamente alá por onde vai fala de Aguiño, fala de Ribeira, fala do noso Percebe, e que ademais pois foi un gran valedor tamén do que foi pois esa obra que se presentou, non, ese libro con motivo do centenario da nosa confraría de Carreira de Aguiño. San Pedro puxo en valor a calidade do Percebe e animou a xente a chegarse a Aguiño para desfrutar do produto e desta festa de interese turístico galego.